Luís Casais únese ao Salón da Fama do Natural Sport e dálle nome á sala de adestramento da Forza de Módulo de Taekwondo da Fieiteira. O club organizou un novo stage no que participaron 34 deportistas de toda España. O sábado pola mañá a emoción encheu o módulo de taekwondo da Fieiteira. O Natural Sport, en plena celebración polo seu 30 aniversario, rendeu homenaxe a Luís Casais como agradecemento á súa colaboración no club dende a súa fundación. O preparador físico recibiu o garimo dos representantes do Natural, do Concello de Ribeira e tamén de amigos e compañeros de carreira e profesión, uns de forma presencial e outros a través dun emotivo vídeo. Pola súa colaboración durante todos estes anos ca nosa entidade. Luisca, debemos recordar que a nivel mundial é un dos mellores preparadores físicos que se coñece, colaborando con moitísimas seleccións a nivel internacional, con moitísimos equipos de nivel e deportistas a nivel individual. E logo, que decir que con todo o que colaborou con nós no ámbito da recuperación de lesións dos nosos deportistas ou na implementación de programas de preparación física para a mellora de rendemento. E incluso no deseño da sala de forza do módulo de taekwondo na que xa adestran os integrantes do Natural Sport. Que xustamente leva o seu nome, Sala de Adestramento de Forza Luisca. Creo que foi un acto moi emotivo no que estuvo presente o secretario xeral para o deporte Roberto García, a alcaldesa de Ribeira Mariola San Pedro, un dos seus mestres, dos nosos mestres da universidade, o prestixioso doutor Arriaza, que é un das eminencias a nivel nacional na operación de rodilla, e, bueno, que algúns dos nosos deportistas xa han pasado por ele gratamente recuperados, e logo, pois, un montón de amigos, de compañeiros, do goeido do fútbol. O secretario xeral para o deporte, Roberto Martínez, destacou o labor realizado por Luís Casais no mundo do deporte, algo sobre o que tamén falou o doutor Rafael Arriaza, amigo dende a facultade. Es muy grande no por la competición, por las medallas, por lo que conseguimos, sino porque todo esto, estos valores son muy importantes. Esta amistad, esta forma de reconocer la labor de Luis. Yo no lo conozco tanto, sí de oídas, los que llevamos mucho tiempo en el mundo del deporte siempre te escuchan de su profesionalidad, de su seriedad y de su entrega, ¿no? Y por lo tanto es importante este tipo de actos. Me gusta mucho también Creciendo Juntos. ¿Por qué lo digo? Lo digo porque el deporte gallego también está muy grande, es muy grande actualmente. Allí descubrí que una fractura de tibia había quitado al mundo del fútbol un buen jugador, o no lo sé, que jugar no lo he visto, pero había permitido al mundo de la actividad física y la docencia ganar un excelente profesional. No hay mucha duda sobre esto. No tenéis nada más que mirar a vuestro alrededor y a toda la gente que en todas partes, en los sitios por donde ha pasado este Willy Fogg, porque la verdad es que un día nos tendrás que... Hay una aplicación de Iberia y de estos que te dicen cuántos kilómetros llevas recorridos en avión. Si la bajas, probablemente lleves unas 30 vueltas al mundo dadas. A fin de semana estivo tamén chea de deporte co desenvolvemento dun novo stage de alto nivel no que participaron 34 deportistas chegados de diferentes puntos de España. Das Islas Canarias, de León, de Andalucía, de Cataluña, algúns dos máis talentos que pode haber no noso deporte dende a idade cadete até a idade sub-21. Corremos cos gastos destes 34 deportistas no réximen de aloxamento, manutención, algunha actividade de lecer como é o surf e, sobre todo, creamos neste espacio 4 adestramentos para cada grupo, hai 2 cadetes e, por outro lado, junior sub-21 absolutos, 4 adestramentos de alto nivel e un test de condición física. Tamén se probou unha aplicación para controlar e coñecer o estado físico dos deportistas, deseñada polo adestrador de Boiro, Javi Torrado. Ni máis ni menos eso, convivir con casi 80 rapaces contando con nosos deportistas durante un fin de semana, intentando crear unhas condicións óptimas para o seu adestramento e, como non, tamén para o seu disfrute e o coñecemento da nosa vila. O que buscamos é esa interacción positiva entre todos os deportistas, non? O nivel da nivel, veña de onde veña,
e o que estamos buscando é iso, que en sesións de hora e media de 90 minutos estes rapaces estén constantemente interactuando entre eles, aínda que o noso corpo técnico, formado por Adrián Jiménez, Raúl Bouzas, eu mesmo, o Osiris Romai e Pablo Carou, son os que impartimos as clases, nin duda cabe que uns aprenden dos outros. Unha experiencia o máis parecida posible á alta competición.